amais, benvidos á nosa canle sobre a natureza. Hoxe, como vedes, estou un pouco amolada porque rompín un brazo. Teño que chamar a Curro para ver se me pode axudar a estudar. Hola, Curro, que tal? Ola, Pancha, pero que che pasou? Pois que manqueime xogando ao brilé. Esnaquicei un brazo. Oh, que pena. E que oso rompiches? Pois non xo sei moi ben, creo que foi o cúbito ou o radio. Pero bueno, precisamente como temos que estudar o esqueleto era por si me axudabas. Ai, sí, pero non te preocupes, que eu podo che axudar e xa verás que ben sale. Vale, pois imos falando. Pois o aparato locomotor é o que dá resposta mediante movimentos ás ordes do sistema nervioso. Grazas a él podemos facer movimentos voluntarios, como por exemplo correr, ou movimentos involuntarios como son o do corazón e o estómago. O aparato locomotor está formado por o esqueleto e a musculatura. Imos co esqueleto. O esqueleto é o que sostén o noso corpo. Protexe tamén os órganos internos, como o cerebro e o corazón, e permite que nos movamos xunto cos músculos. O esqueleto está formado por osos, articulacións e cartilaxes. Imos a dicir que son os osos. Pois os osos son duros e ríxidos, aínda que tamén son ocos por dentro. Están formados por tecido óseo. Temos 206 osos, aínda que non vos asustedes, que non os imos a estudar todos. Os osos do noso corpo teñen distintas formas. Poden ser longos, como o fémur, curtos, como as vértebras, e planos, como unha omoplata. As articulacións, que son? Pois son as unións que hai entre os diferentes osos. E hai tres tipos. As móviles, como por exemplo as do xeonllo, as semimóviles, como as vértebras, e as fixas, como o cráneo, que non permiten ningún movimento. Agora imos coas cartilaxes. Que son as cartilaxes? Pois son as partes máis flexibles dos osos. Están formados por tecido cartilaxinoso e poden atoparse nos extremos de osos longos como as costelas. Tamén forman parte do nariz e das orellas. E permiten que se movan as articulacións e evitan que un oso roce contra outro. E tamén, cando somos pequenos, permiten que o oso vaya crecendo. Como xa dixemos antes, temos 206 osos. Non vamos a estudalos todos, soamente os máis importantes. Para isto, dividiremos o noso corpo en cabeza, tronco e extremidades. Na cabeza temos o cráneo, onde destacamos o frontal, os nasais, na nariz e a mandíbula. No tronco temos a clavícula, a omóplata, o externo e as costelas. E a cadeira, que se me esquecía a cadeira. As extremidades son os brazos e as pernas. Nos brazos hai que distinguir o húmero, o cúbito e o radio. E na man temos os carpianos, metacarpianos e falanxes, que son os dedos. Nas pernas temos o fémur, que é o oso máis longo que todo o noso corpo, o das bandeiras piratas. Logo temos a tibia e o peroné. E nos pés temos os tarsianos, metatarsianos e as falanxes, que volven ser as dedas dos pés. Sabías, Pancha, que a xirafa, con ese pedazo de pescozo que ten os mesmos osos ca nós? Pois sí, soamente ten 7 vértebras cervicais, como temos as persoas ou calquera mamífero. O que pasa é que ten moito máis espazo entre elas. A verdade, Pancha, é que hai moitas cousas curiosas sobre os osos, Sabías que cando nacemos temos máis osos que agora cando somos máis maiores? Pois sí, pois sí.
Por que non o investigamos e lles decimos aos nosos amigos que nos axuden a buscar información sobre estas cousillas? Como vedes, agora estou eu solamente, porque tedes que disculpar a Pancha, que a pobre estaba un pouco cansa co brazo así posto todo o día. Pero se sabedes, se vos gustou o vídeo, dai a gústame. E como sempre, se queredes deixar un comentario tamén podedes facelo. Vale? Chao, churruscos!